Seguimos en directo no Quen anda aí, son as 5:30 da tarde e imos ver un desfile de Comuñós porque arranca a temporada. Qué bonito, qué guapa. Proposta que nos trae Ana Crespo, propietaria da tenda La Princesa. Hola. Contanos, que leva esta fermosa? Pues esta nena leva un vestido precioso con unha tela rústica e unhas mangas mariposa que están súper de moda ahora. E ademais é moi fresquiño para o verano. E con un toque de cor, non? Así, Sí, con esa color. lazada de cor malva. Que se leva moito, que lle gusta A moito ver, ás Altea, non nenas. sei se te podes virar, dar unha voltiño que te vexamos Sí. ben. Mira que cousa bonita. Pero leva por dentro do vestido, como se chama isto, onde se aguanta? O cancán. Cancán. Un cancán, como unha Acabo de princesa, flipar claro con que Roberto sí. ahora. No, porque é máis cómodo, non? Para tamén, para Sí, andar, para non? andar. Aparte do vestido dos pés andan comodísimos. Claro, anda máis cómodo con cancán. O que non pasa de moda son eses tocadiños florais, non? Que No. parece que veñen pisando a fortuna, non máis? Un ano máis, sí. As coronas e os tocados de flores son o máis. Que maravilla, pois está guapísima Altea, Sí, eh? Altea, claro que sí. E agora ven desfilando Lucía. Que trae Lucía? Pois Lucía trae un vestido Qué guapa, de organza Lucía. bordada con unha manga francesa, tamén moi bonito. É unha sobretela como de plumeti, digamos, non? Sí, De ten tipo- así un plumeti bordado e un encaixe bordado e, bueno, está guapísima. Moi ben, Facendo moi Lucía, ben. non te rías, Lucía. Lucía tamén, unha Aguanta horquilla. seria aí, é que- Lucía, é que aguanta. A parte de Lucía. atrás se ven bonita, mira. Sí. Desta volta, en vez de lazada, digamos, a ver se te podes virar que É vexamos con un pomo detalle. de flores. Un toquiño aí de flores, que isto sí que é bastante original, non, Ana? Sí, é moi novo tamén, sí. Máis que, o sea, a parte da lazada, agora tamén se leva moito eso. E flores tamén no pelo. Espaldas moi bonitas, porque as nenas tamén se os ve moito na espalda durante a Iso é ceremonia. interesante, porque durante a cerimonia tamén moitas veces os nenos están dando as costas, e logo Exacto. aos convidados tamén nos ven de costas, digamos, e son dúas espaldas moi traballadas. A ver, dade unha voltiña así as dúas a vez, que vos vexamos, mirade por detrás. Sí. Que fantasía, eh? Sí. Que bonito, en Son cada preciosas. detalle, Moi coidadiño. ben, rapazas. Imos ver a terceira proposta. Vamos ca terceira, sí. Aquí ven Abril, que xa lle estou dicindo que non pode medrar máis. Abril é Está moi xudísima, Sí, alta. que me dan eh. moitísimos, sí. Abril é moi alta. Que Pois guapa. Abril leva un vestido de tul de plumeti, con manguiña corta, tamén moi fresquiño para o verano, e moi bonito. Vemos Está que guapísima. unha lazada de organza, non? Que arma así Sí, moito. con volumen. En cor así como maquillaxe. E con un tocado que por adiante como unha diadema e por atrás é como un tocado. Como Todas as protagonismo palabras bailado. que decides que non entendo, que significa un tul de plumeti? Pois un tul é unha tela Sí, moi que ten os finiña, como puntiños. así como con os puntitos, e o plumeti son os lunarcitos eses que levan encima. Vale, fantástico. Esa exactamente que estamos vendo. Vexo tecidos moi vaporosos, que estas nenas sabenos levar con moita graza, pero que son fáciles de levar ata certo punto para que elas tamén estean cómodas nese día, non? Sí, sí, efectivamente. E agora ven aquí qué o guapo, chico. Toma, E mira, tan Anxo, guapo. que parece un príncipe de conto, que Sí. guapo, non? Sí, señor. Está guapísimo. Hasta logo, Anxo. Marchou Anxo Anxo. saiu de plano, pasa por aquí Hasta que te lunes, Anxo, vexamos. hasta lunes. Anxo está Mira moi que guapo, guapo vai con un Anxo, traje eh. de almirante moderno. De almirante. Sí, é un almirante renovado. Cos seus galóns, pero de Moi outra bonita, maneira. moi bonita Sí, esa chaqueta, así aberta. Os clásicos siguen sempre, non? Sí, nunca se van de Manténdose aí. todo, sí. Porque Os falabas clásicos- antes de que agora cada vez máis nenas elixen levar pantalón en lugar de vestido en este gran Sí, día. sí, tamén hai moita nena que leva pantalón en lugar de vestido. E xa vai habendo máis pais e máis abuelos que lle deixan levalo, que antes eso non Home, claro, pasaba. os pequenos teñen que ir como eles Como lles eles guste queren, eu tamén. creo que é Quería o máis preguntar importante. polos prezos. Sabía eu que ia sopeto. Ajá. Bueno, hai moita variedade de precios. Entre 350 e 550 euros hai moito onde elegir, pero despois podes encontrar de menos e podes encontrar hasta 1000 euros. Ata 1000. Sí. Carai, espérate que Se está pides Roberto. moitos detalliños, non? Todo o que se vai engadindo, digamos. Sí, sí, é máis se a tela é, por exemplo, unha seda natural, se ten moita puntilla, Moitos apliques, non? E que todo iso, claro. Moito traballo, hai cousas que ten moito traballo a xa man. está por aí Robert. Bueno, ideas para Juan. Sí, sí. Mira, este de aquí. Tes algunha preferencia, Este de aquí, amigo? mira. Algún que te Para ver, eu guste sendo máis? picheleiro leva a Cruz de O Compostela. caballero de ese. Santiago. Este espectacular, Caballero da Orde de Moi chulo Santiago. ese, eh? Sí. Ese é un traxe Sí, señor. tradicional. Parece un pouco incluso do Arsenal, moi me bonito. gusta ese. O branco é moi chulo, sí. E logo temos o de marinerito clásico, digamos, De que toda a tampouco vida. pasa nunca Nunca. de moda. Pero unha vez que xa é mentira dos galóns, vaite de almirante xa, para que vas ir no, para que vas ir de mariñeiro raso. Con brilli, brilli. Porque o que vemos ali o rapaz tamén é, digamos É que un é almirante, É un sí. almirante, sí, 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 sí. Quen lle gusta Anxo. máis probar os traxes de comunión ou os Home. vestidos? As nenas ou os nenos? É indistinto. Sí. Sí. Eu estaba toliña cando era nena por poñer eses traxes de princesa, porque claro, unha oportunidade espectacular Única. para Sí. poñer eses vestidos tan Eu non sei tan se bonitos. Pero eles estes tamén cativos gustan farían moito, xa a sí, primeira guapos, comunión ou sí. non? Ti fixeste a primeira comunión? No, No. E vala a facer este ano?
Non, non a vou facer. Non a vas facer? Non. Bueno, non pasa nada, eu Pero tampouco a fixen. vou facer unha festa ou así. Toma, tienes as niñas, cando vas facer a festa, entón? Tuvo che ben Non por sei preguntar. aún, tampouco. Tuvo che ben. No, moi ben, quere facer unha festa, que maravilla. Sí, claro. Sí, perfecto. E vas querer agasallos na festa? Sí. Home. Claro que sí. Aquí alguén fixo a primeira comunión? Sí, polos dous? Cando foi? No 2023. No 2023. E o vestido que levaxe, non sei se era parecido a este, quedou limpo ou quedou cheo de lama? No, quedou limpo. Moi limpo. Pregúntalle por que lle regalaron, a ver, xa verás. Que che regalaron? Moitas cousas. Moitas cousas, non? Xa nin te Pero acordas. cal foi a que máis che gustou? Gustaronme todas. Todo. Pero fíxate, unha recomendación dos 5 mellores teléfonos móviles para agasallar na primeira comunión. Non é un pouco cedo? No, pero móvil, non che regalaron móvil, non? No. No. Hasta os 20 anos non se pode ter móvil, eh? Me parece un pouco cedo, non? Na primeira Home, comunión. que ten 8 ou 9 anos, non? Claro. Un pequecho cando falla a comunión. Pero fíxate que ata se regalan vapeadores con debuxiños. Como? Sí. Isto xa son palabras maiores. Hai que ter en conta que non deixan de ser Ai, pequechos. xa comentáramos este vídeo, isto sí, falámoslo no programa. Hai que ter en conta que un agasallo bonito que lle fagan ilusión, sí, pero hai que saber o que se lle regala aos nenos. Juan, estás a tempo de pedir. Queres que che regalemos algo neste día tan especial da túa comunión? Forza, Que por hoxe... Forza. Forza. Forza 1 millón de euros o que vexares Forza que está teñades moi a ben, man. É que eu entendín forza. Sí, eu tamén. E digo eu, que Forza, profundo, forza. pero xa me Está ben, parecía zorza con patata. Unha ración de polvo tamén me viría ben. Sí. Unha bicicleta. Bueno, agora Está ben. negociamos, pero chegou o momento. De facer a primeira Chegou o comunión. momento. De por lo Ah, menos que que vamos teñas ver. ese Vamos ver, recordo, ¿no? sí. Vale, vale. Sí, porque Ese primeiro me recordo tería que que confesar. faltaba no teu... Bueno, non temos todo o Vas día. tirar de imos ir a inteligencia fondo. artificial ou que? Parece que sí. Imos tirar de ferramenta que para iso está, para divertirnos. E atención, Galicia! Agora verán vostedes esa foto que nunca presidiu ata o de hoxe o Salón de Juan Fuentes, pero xa ia sendo hora de que Galicia inteira o vise de Marinerito. A ver como lo hace. A ver, a ver. ¡Oh, cousa bonita! Pero que clase de... Eu non me fago responsa. Pero no, vamos a ver, que inteligencia artificial fixo isto? Nah, Porque moi si lle mal, pides nah. que che faga a primeira Era comunión... era gratis, era gratis. O ben te pon de cativo, o No, ben te pon de maior, pero para poñerme de maior xa poñendo a miña cara, non? No, porque, claro, sí. Digo eu. Estes son estes que casan en Las Vegas, non sabes? Que ofician as bodas en Las Vegas. Esta xente, sí, sí. De branco, mira como che gustaba, e que tamén todos son queixas. Pero E aparte aquí fíxate turco. Sí, por que me Fíxate cambiaron a unha cara? persona turca. Sí, sí. Pareceste Estas moitísimo a telenovelas outra turcas. persoa que coñezo, mira ti. Sí, sí. Moito É parecido. terrible, é horrible. É terrible, sí, sí, non se pode definir de outro xeito. Bueno, xa teño foto da primeira comunión para poñer no meu salón. Fracaso, por favor. Moitísimas grazas, Ana Crespo. Gracias, Ana, e parabéns estes por rapaces e traballo. rapazas encantadores.